Elas, as nosas mulleres galegas, as que contribuíron á creación do noso legado histórico, as que dan forma ao noso tempo e as que deseñan o noso mañá. Mulleres que co seu que facer case invisible construen dende as súas tarefas a nosa realidade. Queremos coñecelas a elas, as protagonistas das nosas historias do pasado, presente e futuro. Soños cumpridos de mulleres fortes que toman as súas propias decisións. Here it goes again. Son Chus Iglesias. Teño 65 anos e son a fundadora da Asociación Paluso en Santiago de Compostela, unha organización na que tratamos de axudar a persoas en situación de vulnerabilidade. A miña vida cambiou cando a nosa filla Patricia faleceu nun accidente de coche con tan solo 18 anos. E dende aquel mesmo Nadal, a miña familia e eu decidimos que ninguén ao noso arredor pasaría as festas en soidade. E xa van 26 anos dende que organizamos a cea de Nadal Solidaria. Agora loito para superar un cáncer. Estas son eu. Eu creo que a morte da miña nena foi a que me impulsou a que, primeiro, a xente non estivera sola e que non pasaran privacións dentro da miña posibilidade, claro, das nosas posibilidades. Pero a morte da miña nena foi o que fixo boom. Eu penso que se non das o que tes, non o que che sobra, sino que precisamente do que che fai falta a ti, non é compartir. Para mí non é compartir se ti tes 10 ou 11 dar un porque che sobra. Compartir é precisamente do que ti tes na casa e do que ti precisas. A morte de miña nena trouxonos a soidade que sentíamos nós. Porque o primeiro ano que fixemos aquí do regreso de Suiza, fixemos a festa de Noiteboa, estábamos rodeados, éramos 14 persoas, e Serafín, o meu home, mais eu, mirábamos e dicíamos, como nos estamos sós? E que estábamos sós, incluso rodeados de tantas persoas, nos sentíamos aquela soidade. Entón, dixemos, seguramente a moita xente lle pasa o mismo que a nós. Seguramente están con máis persoas na casa e pola manca, pola falta de algunha persoa da familia ou amigos ou o que sexa, síntense sós. É a pobreza máis grande que hai neste siglo. É a soidade. O máis gratificante desta labor para min é a cara dos nenos. Ver a cara dos nenos. Cando chegas e teslle sempre unha tableta de chocolate ou teslle un xelado, seguramente seus pais podan comprar. É normal que lle podan comprar estos nenos. Pero o feito de que alguén lle den un xelado, para eles é buf. Ou que lle des unha mochila, ou que lle des un xoguete. Os ollos dos nenos. O máis duro de todo isto é que chega un momento en que tes que facerche unha coraza, porque efectivamente ti tes que involucrarte un pouco nas súas vidas e non o podes levar para a túa casa. A vida deles ten que chegar un momento en que non as podes levar para a túa casa, porque entonces vives única e exclusivamente as 24 horas dentro das súas familias, e non pode ser. O principio sí, o principio era Dios mío, mira isto, Dios mío, mira outro, e non pode ser. Co paso do tempo, faste unha coraza e dis
Sí, todos temos os nosos problemas. Vamos a tratar de paliar un pouquiño, axudar un pouquiño solo, porque o que fai o Paluso é unha mínima cousa do que fan as outras institucións. Por amor de Dios, non se pode comparar Paluso con outras institucións, sobre todo oficiais. Nos axudamos un pouquiño nada máis. Eu non podría pensar quedar na casa sin facer nada e pechar os ollos. É que o problema é que pechamos os ollos. E ao pé da nosa casa pode haber alguén que precisa de nós. Entón, o que digo sempre é iso. Mira ao teu alrededor. Teu alrededor sempre hai alguén, veciños, coñecidos, familiares, que vai precisar de ti. Entón, vai ofrecer antes de que teñan que pedir. Ofrece. Son Mónica Permuy, teño 54 anos e son a directora xeral da Fundación Meniños, unha organización sen ánimo de lucro que traballa para protexer a infancia, a adolescencia e as súas familias. Veño dun contexto moi humilde, dunha familia humilde que me educou na cultura do esforzo e na cultura da responsabilidade. Grazas aos meus pais, grazas ao seu esforzo, a miña irmá e máis eu fomos as primeiras da familia en acadar unha licenciatura universitaria. Son psicóloga e a vocación social é a esencia da miña vida. Un accidente de coche moi traumático fíxome máis forte e aprendín, se cabe, a valorar aínda máis a vida. Esta son eu. Eu cheguei a Meniños fai 15 anos, no ano 2006, nun momento da miña vida no que estaba a traballar, xa levaba uns anos traballando no sistema de protección á infancia, primeiro como técnica do sistema de protección, e nos últimos meses como directora da Casa de Familia de Cruz Vermella na Coruña. Nese momento, as miñas inquedanzas de sempre de formarme, estaba facendo unha formación sobre intervención familiar, e ali dúas persoas maravillosas que se convirtieron en referentes para a miña vida fixeron unha proposta de liderar a Fundación Meniños. Estas persoas eran o profesor Valentín Escudero, que era o profesor do posgrado que estaba facendo eu, e Xosé Manuel Villanueva, unha persoa excelente con unha inteligencia e un compromiso social inquebrantable. Eles ofreceron unha oportunidade de vir a liderar un equipo a Meniños, non? Cando unha persoa pensa en situacións difíciles para a infancia, pensan que esas situacións están a miles de kilómetros, lonxe, moi lonxe de nós, pero non, nós traballamos aquí, en Galicia, aquí, nas poblacións galegas, en todos os concellos de Galicia, e traballamos en realidades familiares moi duras que teñen que ver con situacións de dificultades de pais e nais por situacións de precariedade na súa vida, de enfermidade, de entornos empobrecidos, de falta de habilidades, de violencia. Nesas situacións, o sea, que se xeneran unhas circunstancias vitais moi tensionantes para a crianza. Se un non ten traballo, se está en unha situación de precariedade, se ten unha enfermidade, se na súa vida as cousas viñeron mal, son historias humanas que están trufadas de pequenos traumas, non? Nos traballamos en este tipo de situacións. Entonces, neses contextos onde moitas veces está unha nai sola tirando para adiante dunha familia, ou sea, dos seus nenos e nenas, a capacidade para criar require unhas condicións para criar. Hola, Begoña. Hola. Bos días. Mira, temos que preparar o do 25 aniversario, temos que celebrarlo como se merece. Ahora mismo temos aí toda... Temos bastante definido o orzamento, neste momento quedan unos plequiños nada máis. Na Fundación Meniños, como directora, a miña función é liderar un equipo humano. Creo que isto, que sería nunha sola palabra, ten moitísimas implicacións e moita responsabilidade, sobre todo. A función de liderado, a función de dirección, require ter un pensamento estratégico claro, o sea, tes que procurar xestionar o presente, xestionar ben o presente, pero sobre todo tes que trazar a estrategia da organización. Iso quere decir ter certa capacidade de anticiparte a
ao que vai vir, de sinalar o camiño, onde pode aportar máis valor á sociedade a Fundación Meniños, onde están os problemas máis delicados e como os podemos solventar. A infancia, quizás desde un mundo adulto, vémolo así unha posición ás veces xerárquica. Aquí estamos os adultos, ali está a infancia, non? Como unha especie de seres máis pequeniños. Isto non é así, de feito, o orden lóxico debe ser a inversa. A infancia é a etapa máis importante da vida. Non oímos moitas veces esta frase que, bueno, a nosa patria, a nosa infancia. Non sei se a patria é a nosa infancia, o que sí sei é que a infancia é o patrimonio da nosa vida, o sea, o que nós vamos a ser como persoas adultas, a donde podemos chegar, a profesión que vamos a ter, as inquedanzas, o nivel de saúde, de satisfacción na vida, ben determinado en grande medida polo que nos vivimos na infancia, na máis tenra infancia. A etapa de 0 a 6 anos é fundamental nas nosas vidas. Eu son unha persoa que, bueno, creo que teño especial sensibilidade coas persoas. Non gustame moito todo o tema das relacións humanas, son unha apasionada a vida de coñecemento neste tipo de temas, xa me gustaba desde moi nova. Ao finalizar a miña carreira tive a oportunidade de facer unha estancia dun ano na unidade de atención temprana do Hospital Materno Infantil da Coruña, donde me atopei con outra persoa que foi clave na miña vida, que é o profesor Cairo Antelo, Javier Cairo Antelo. Este home dunha profunda humanidade, un profesional de referencia, amosoume a importancia da infancia, de dar oportunidades neste período da vida, e tamén a vocación social, a importancia do servicio público, o sea, de que todo o mundo poida e teña acceso a cubrir esas necesidades que hai, non? E, sobre todo, a sensibilidade coa infancia. Eu nacín en San Lorenzo, aquí pertiño. Nacín en San Lorenzo de un pai chofer de empresa de viaxeiros, e miña nai que era ama de casa. Meu avó materno era labrador e a abuela materna era vendedora. Iban casa por casa vendendo as súas cousas a cambio, pois, do que fose de millo, de trigo, o que fose. Fun á escola aquí tamén pertiño, ao Instituto Rosalía de Castro, que daquel momento era o instituto femenino. Pero vivín nunha rúa, nun barrio, que era fantástico, porque coñecíamonos todos, e sobre todo que había moito neno na rúa, e xogábamos na rúa. Por ese lado, foi unha infancia moi bonita. O que hoxe o meu marido, Serafín, coñecino no ano 66, na porta da escola. O cal, el viña comigo a facer os deberes, porque daquel tempo el tiña 14 anos e eu 9 e medio. Entonces parábamos no árbol gordo da Alameda, no eucalipto, e ali axudábame a facer os deberes. E levamos, a todo isto, levamos xuntos 47 anos, coñeciéndonos 57, toda unha vida. Cando remato a escola aos 14 anos, empecé a traballar no que eran aquí os grandes almacenes del Pilar. E traballei hasta a transición, hasta o ano 75-76. Quedei embarazada da miña nena e marchamos a traballar a Barcelona. Claro, eran tempos de transición, era un pouco de tempos malos, entonces decidimos ir para Suiza. E ali estuvemos 22 anos. Mellores anos da miña vida, da nosa vida. Ali tuven o meu segundo fillo e quedei embarazada da terceira filla. Bueno, a terceira filla quedei embarazada facendo o camiño de Santiago. A miña vida dou un xiro inesperado de ser feliz, completamente feliz. Non lle pedíamos máis a vida. A miña nena Patricia morreu con 18 anos de accidente de tráfico, perdone. Non o pode evitar. Xa fai 27 anos, pero é como se fose ayer. E aí a nosa vida cambiou completamente.
cambiou a maneira de ver a vida, cambiou porque eu quería, non nos dimos conta, enterrámola aquí, e quería estar aquí sempre, entón voltei a España. España é maravillosa, pero para vivir é Suiza. Eu sabía que me iba a arrepentir e arrepentinme, pero non o podía evitar. Eu tiña que estar donde estaban os meus 3 fillos, aínda que elas estuveran no cementerio. É moi fácil botarse atrás, pero a valentía é de seguir para adiante. É de decir que non son a única no mundo, que hai sempre enfrente de min alguén que o ten peor, que o pasa peor, e que non ten nada que respalde. Eu tiño o meu home que era fantástico e sigue sendo. Tiña un fillo de 15 anos e tiña unha nena de 29 días que por ela tiña que seguir, pero xa non por ela, por min tamén, porque non me podía fundir. E penso que é de cobardes deixar seguir, de cobardes, pero non, hai que seguir adiante igual, porque Patricia hubiera querido que eu seguise adiante. ¡Viva el Paluso! ¡Viva la reina! ¡Chus! Para min Alameda é un sitio emblemático, unha xa pola súa beleza, pero era o noso campo de xogos tamén, cando éramos pequenos. Era emblemático e queríamos que a festa do Paluso se fixese aquí. E desde fai, non sei, 10, 11 anos, a festa continúa a facerse aquí, no Paseo Central, donde se fan as festas de Santiago. Porque a festa do Nadal do Paluso non é para Serafín, para Xoana ou para Chus, é para e pola ciudadanía. O meu soño persoal agora, neste momento, é ter un local enorme, enorme, para poder dar máis servicio á xente. Moitísimo máis servicio, que a xente se sentira dignificada co que ven a buscar, sin ter a sensación de que ven a pedir. Nós temos dous lemas, que é hoxe por ti e mañán por min. En mans que non das, que esperades. Sempre decir dar antes de que chos veñan a pedir, ofrecer antes de que chos veñan a pedir. Este é un lema que temos que é unha maneira de vivir tamén, é unha maneira de vivir, de decir, bueno, pois a gratificación que ti sintes é máis que o que ofreces. Porque non vayas a pensar que ti estás facendo algo polos demais, non. Estámoslo facendo por nós mesmos, porque te sintes ben e porque tes esa necesidade de axudar, pero porque te sintes ben. Isto é un pouco egoísta da nosa parte, que poden decir, non, egoísmo non. Sí, é egoísmo porque ti te sentes ben. Bueno, hoxe é un magnífico día para viaxar. Vou de camiño a reunirme con Disaxop. Disaxop é unha empresa colaboradora de Meniños, unha magnífica colaboradora que organiza o evento 13 Luces, que creo que é o evento solidario máis importante de Galicia e que este ano vai dedicado á Fundación Meniños. Unha parte importantísima do meu traballo é facer kilómetros, non? Ao mellor chego da miña casa a Coruña e despois vou a Santiago porque teño reunión na Dirección Xeral de Infancia, que realmente é o organismo co que temos máis relación, pero ao mellor teño tamén que ir o día seguinte a Ourense porque temos reunión coa xefa de Servicio de Protección á Infancia, non? Entonces fago moitísimos recorridos porque hai que estar en permanente relación e hai que estar artellando os proxectos así, non? É moi importante ir controlando todos os proxectos e ir alineando esos proxectos, non? Quero decir que a parte a administración pública ten unhas obrigas que hai que cumprir na protección á infancia, pero en todos os proxectos hai moitas accións complementarias, entón teñen que estar ben sincronizadas, ten que estar sincronizada a actuación dos servicios de protección á infancia coa actuación dos programas da Fundación Meniños, non? A financiación da Fundación é tamén unha cuestión moi delicada, como calquer organización non lucrativa, traballando no ámbito
ámbito que traballamos, que é protección á infancia, que ten unha regulación legal, pois a financiación é eminentemente pública. Podemos calcular que aproximadamente un 13% é financiación privada, de empresas, de colaboradores, de persoas anónimas, de outras fundacións patrimoniais, máis ou menos hai un 13%. Entonces un 87% é financiación pública, recursos públicos a través de subvencións, de convenios e de outras fórmulas de colaboración público-privada. Tive un accidente de coche que o conto con serenidade e con gratitude á vida, porque é verdade que ese accidente me fixo máis forte e me fixo máis consciente tamén do valor da vida e da importancia da gratitude. Non creo que nós, todas as persoas, somos froito de moitas historias de persoas que están relacionadas con nós, non? Eu nese accidente, bueno, era un día viaxeando, metía o coche no parking, iba apurada, tiña prisa, era moi cedo, bueno, o coche atropelloume como o meu propio coche, non? O sea, baixei, o coche non tiña o freo ben posto e veuseme encima, non? Foi unha situación grave, pasei moito tempo atrapada, pero dentro desa desgracia tive a boa sorte de poder recuperarme, gracias a moitas persoas que coidaron de min. Penso que eso é un valor fenomenal, o sea, eu vivía dedicada ás persoas e as persoas responderonme cando eu necesitaba máis axuda que elas, non? Entonces creo que isto é moi importante señalalo, o sea, temos que sentirnos agradecidos. Ás veces a xente é demasiado individual e cree que é a dona da súa propia historia, non? Eu creo que para que eu chegar hasta aquí contribuíron moitísimas persoas, desde meus pais, a miña familia, a miña irmá, a miña parella, o meu fillo, os meus amigos. Creo que todos teñen unha parte importante na miña vida e o accidente ensinoume a seguir contribuindo máis e a ser moi generosa e ter moita gratitude. Vale, hoxe vamos a donar, a ver, empezase co arroz, as alubias, sobre todo pasta, que esta semana temos moita pasta e temos pouca lentellas. Paluso ten un nome moi especial, que son as iniciales dos nomes dos meus fillos. Pa, de Patricia, Lu, de Luís, e So, de Soana. Trata de axudar a xente. Un pouquiño, pero trata de axudar a xente. Desde fai moitísimos anos, 26 anos, comezamos ca festa do Paluso, que é o día de Noiteboa e o día de Navidad. Pero dimosnos conta precisamente de que a xente non é solamente festa, que o día a día tamén precisa de algo. Entón, bueno, pues a partir daquel momento comezamos a axudar. Isto é normalmente só o que significa Paluso. O nosa labor como Paluso e como presidenta da asociación é, primeiro, axudar cos alimentos. Eso xa é o primordial de todo. Entón, quere dicir que se alguén dos nosos amigos ou coñecidos nos trae alimentos, estupendo, pero se non, témolos que ir a comprar. Ca pensión de Serafín e ca miña pensión. Despois, axudar cos enseres, pois con platos, con vasos, con móviles, con un simple colchón. É o que facemos, é o que fago prácticamente todo o día. 10, 12 horas ao día é organizar para que o luns ou o domingo, cando repartamos, que a xente poda ter comida para toda a semana. Nós facemos o reparto todas as semanas. Todas as semanas, cada semana facemos o reparto. Toma, vai poñendo aí. Mañán, o cabelo de Ángel. Sí. Non sei como... Ai, a cidra chamase. Pero Toma, porque ten flores, mira, ten flores xa. Porque non se regou agora, é tampouco tarde xa. O noso equipo é a familia, principalmente, e logo os voluntarios. Temos moitísimos voluntarios que se achegan dunha maneira ou de outra, pero sempre axudan. Sempre temos voluntarios para isto. A festa do Nadal consiste en que cada persoa ou cada familia
porque a xente pensa que a soidade é unha unidade. Non, a soidade podes estar na casa 5 ou 6 persoas e sentirvos sós. Por eso, porque pode faltar alguén na casa ou que verdadeiramente estén sós. Entón, teñen que vir porque somos unha gran familia. Entón, que consiste? Que se hai nenos, teñan xogos, que se hai adultos teñan o seu regalo igual que se tuveran máis familia, hai música, é unha casa que en vez de ser 10 persoas, somos 300 o día de noite boa e 300 o día de Nadal. A miña ilusión do mundo é que me toque a quiniela para facer nun terreo un gran hangar, como se fose un gran hangar, para que a xente non durma na calle, para que a xente non este na rúa. Sobre todo eso, que ter unha horta, que sintan un orgullo e unha dignidade de estar aí. Sería, bueno, para min sería xa o culme de toda esta labor que facemos. A ver, eu penso que na labor solidaria a maior parte, eu penso que máis do 90% somos mulleres. Somos mulleres, tenemos non espírito, senón que parece que nos hai xa de dentro. Pero, sin embargo, nos postos de responsabilidade penso que aínda siguen os homes. Porque, bueno, é a cultura que temos, sobre todo aquí en España. Vai costar moito que esta realidade cambie. Vai costar moitísimo. E, sobre todo, vou dicir algo en contra de nós, das mulleres. Tampouco nos empuxamos, tampouco nos forzamos a que este cambie. Hai que ir para adiante e dicir, no, se ti vales eu tamén. Tes 2 pernas, eu teño 2 tamén. Entón temos que valorarnos sobre todo moito máis. Eu penso que máis que non ser capaces é que non nos valoramos. Hola, ¿qué tal? Bueno, eso. ¿Cómo estás? Somos solo 2 irmás, somos xemelgas, entonces toda a vida, sobre todo cando eres moi pequena e eres moi dependiente, pero despois cada unha vai conformando a súa personalidade, pero bueno, claro, toda a vida xuntas, de feito, facíamos todo ao mesmo tempo, tiñamos o mesmo grupo de amigas, estábamos sentadas no mesmo sitio nas clases hasta que acabamos o instituto, non? Entonces, bueno, eso ten unha parte moi boa, estás moi unida, pero tamén hai momentos na vida, sobre todo cando chegas á adolescencia, que te queres diferenciar, tamén te queres diferenciar da tua irmá, non? Recordo as miñas fotos, as nosas fotos de pequenas, tiñamos o mesmo peinado, o mesmo vestido, entonces, bueno, era así, bueno, eu creo que moi bonito, facíamos todos xuntas, non? Eu veño dunha familia moi humilde, dunha aldea do rural galego, pequeniña, no municipio de Fene, veño dun contexto moi humilde, os meus pais, os meus avós, eran todos xente de aldea, de feito, a primeira profesión que tuvo meu pai cando era moi novo era muiñeiro, unha profesión moi galega, non? Eu veño de aí, e sou moi consciente de onde veño e de feito vivo aí nese mismo entorno, non? A miña irmá Mónica é unha tremenda muller. Aí como se ve ela, que é pequeniña, menuda, leva dentro grandes cualidades. O que a mí máis me admira é como se fixo a si mesma e como chegou onde chegou. Tiñamos 16 anos, por exemplo, o da moto, 16 anos. Aprobábamos todo. Portábamos maravilloso, sacábamos sobresalientes. Con media sobresalientes. Efectivamente, que narices, nunca nos regalaron nada, pero bueno. Eu quería unha moto, os meus amigos tiñan moto. E ti, corriste dicirlle, cando eu digo a papá, a ver, papá, xa, despois de pelear con el, levaba non sei canto tempo, e dixo, ti dío claro, porque tiñamos a suerte de como era papá. Ti non me compras a moto porque son unha nena, que se fora un neno, cas notas que temos, e como nos comportamos, tiña a moto. Ser nai e vivir á vez na profesión na que eu vivo, onde, como digo, eu moitas veces estamos na parte enferma da vida, na parte máis dolorosa, vivimos historias moi dramáticas, procesos de crianza moi duros, pois lóxicamente influe, e tes que saber separar, e tes que saber non contaminar o teu ambiente tamén, nese sentido de transmitir cando ti vives moito nun ambiente moi tóxico, ti tes tendencia a advertir de moitos peligros, non? Entón tes que saber parar.
porque normalmente todas as persoas desenvolvense nun ambiente san, o sea, ainda que nós traballemos na parte enferma, isto non é a maioría, isto é unha parte importante e a que hai que cuidar, pero a maioría non. Entón, tens que ser moi cuidadosa neso, non, para non influir negativamente na crianza do teu fillo, non? Eu son moi apasionada en todas as cousas que fago, son apasionada no traballo e son apasionada na vida, o sea, creo que non podería estar facendo nada que realmente non me gustara, que non creera neso, non? Pero como muller apasionada teño moitos soños e soños por cumplir, non? O sea, teño soños como nai, o sea, gustaríame ver ao meu fillo realizado plenamente, disfrutando da súa profesión, da vida e tamén comprometido co momento que lle toca a él vivir. Creo que é moi importante que as persoas estamos comprometidas co momento que nos toca vivir e contribuamos a toda a sociedade, non? O sea, creo que a sociedade a facemos entre todos e non podemos ser individualistas en isto de, bueno, que outros fagan, non, eu teño que facer e teño a obriga de facer e teño a obriga de facer o mellor e de contribuir, non? Entón, ese é o meu soño, ver ao meu fillo instalado no seu momento, non? Eu o que lle diría ás mulleres das novas generacións que se van a dedicar á labor social é que sexan mulleres valentes e que non se preocupen moito polas técnicas, por formarse, porque sei que se van a preocupar, pero o máis importante é a humanidade, o sea, gustaríame dicirles ás mulleres que cultiven sobre todo a humanidade, isto é fundamental na acción social, e que aspiren, que teñan retos elevados, que aspiren á dirección, todas as mulleres poden chegar a dirixir, teñen cualidades, teñen competencias, que se fixen retos elevados na vida e que loiten por eles porque se poden conseguir.